A estas alturas, a ciencia non dubida na posibilidade de que haxe outros mundos habitados. Pero se os habitantes de outros planetas nos visitan, é máis, e se ademais estivesen a xogar connosco, ou aínda máis terrible, e se están a secuestrar a xente, parece ciencia ficción, pero para moitas persoas, máis que ficción, é unha terrible experiencia que xamais poderán esquecer. Pois era o ano 2016, eu estaba facendo o Camiño de Santiago, eu viña de Lugo, e salía das 10:30 da noite, facía todo o camiño de noite. Eu tiña unha promesa por chegar ao día seguinte a Santiago. Eu empecé alá en Lugo, collí toda a parte do camiño primitivo que ven de Oviedo hasta Santiago de Compostela. O camiño primitivo que se di que fixo Alfonso II Casto, o rei visigodo. Vale, eu viña, serían as 3:30 da noite, iba facendo o camiño con linternas, teño pilas de reserva tamén, porque claro, vamos, facelo de noite hai que levar. Cando me di conta empezou a encontrar unha néboa, encontrei unha néboa toda moi densa, eu estaba facendo o camiño e me di conta de que en ese momento non empezaba a escoitar nada, o sea, no momento escoitabas a oscas, escoitabas todo o que había, porque aunque vayas de noite facendo o camiño, ti escoitas hasta a túa respiración, escoitas todo. En un momento empezou a darme conta que non escoitaba nada, é como unha campana de realidade, empezaba a ver como a néboa se estaba pechando, se estaba cerrando a lo largo de min, e miraba arriba, miraba ao ceo, e cando me di conta empecé a ver como un triángulo, unhas luces, un triángulo perfectamente marcado. Eu me creía que eran as estrelas. Estaba mirando e digo, como pode ser que teño aquí a néboa e beso para arriba e estou vendo as estrelas. Non veía moi tal. No, con lo cual, dices, bueno, sigo facendo o camiño, mirando ben as señais, mirando ben as conchas e os hitos do camiño, e cando me di conta, pues, aquel triángulo iba baixando hacia mí. E cada vez non escoitaba nada o que tiña ao meu carón do lado, non escoitaba nada, absolutamente, é como absolutamente unha campaña de realidade. Isto sería sobre as 3:30, 4 menos cuarto da noite. Cando me di conta, eso de que vas vendo como se va acercando, te pones un pouco nervioso, pero eu seguía mirando arriba, porque me parecía extraño, porque para min eran estrelas, pero como as estrelas se están acercando hacia onde estou eu iba andando. Cando me di conta, en un momento determinado, aparecí no outro lado, totalmente. Estaba como desubicado, perdido. É moi común que os protagonistas de encontros próximos con ovnis conten que cando ese obxecto voador non identificado está preto deles, sentan como se estiveran no interior dunha campa de illamiento. Por qué? Porque de repente desaparece o son ambiente. Todo queda no máis absoluto dos silencios. Tampouco teñen ningún tipo de sensación térmica. É dicir, non senten nin frío nin calor. Desde o meu punto de vista, isto ten que ver, quizáis ou probablemente, coa tecnoloxía tan futurista que empregan os ovnis. Porque os ovnis son capaces de materializarse, desmaterializarse diante dos testigos. E, polo tanto, xeran todo tipo de anomalías electromagnéticas e incluso anomalías temporais. E iso é algo que captan as testemunhas, pero que logo non saben como explicar. Cando salí da néboa, era como se eu cortara perfectamente con un cutelo esa néboa. O sea, eu pasei unha perna para fora e estaba o meu corpo nunha parte que prácticamente non vías e para aquí era totalmente sin néboa. Era unha cosa irracional. Non sabía moi ben e me encontrei totalmente desubicado. Encontrar o camiño de novo casi 3/4 de hora. Non contaba a posición do GPS no móvil. Lamentablemente, José Antonio non controlou o paso do tempo, non controlou a hora, pero é moi probable que teña un espazo de tempo perdido. Esta circunstancia, unida ao feito de que logo do avistamento aparecese noutro lugar, por certo,
algo moi común nos casos de encontros próximos con ovnis, é o que fai pensar a moitos investigadores que en realidade as testemunhas de encontros próximos con ovnis sufren un secuestro por parte dos tripulantes deses ovnis que logo borran da súa mente todo o recordo do que sucedeu no interior do ovni. Juan Ramón Guede, un mozo de Tui, que se mostra completamente convencido de que un ovni secuestrou no a él e ao seu tío unha noite do mes de agosto de 1989. Ambos pasaran a tarde nos arredores da cidade lavando o coche do tío de Juan Ramón. Cando regresaban a casa, contra as 10 da noite, viron que dun terraplén ascendía un obxeto voador enorme, duns 200 metros de diámetro. Saíamos de lavar o coche, pasalo o tempo así de unha tarde de verán, saíbamos para casa, antes de chegar á curva, a curva que hai ao lado do pilón de auga, mi tío, o meu tío, veu unha especie de resplandor moi grande, non? Entón parou o coche, me dixo non saias do coche, agora volvo. Entón, eu non sei por qué, pero saín, apoyeime na porta, e nese momento é como se separase o tempo, como se alguén dera stop, como unha película. Claro, eu comecei a subir, unha especie do haz de luz, con unha especie de tubo transparente, e claro, eu non entendía nada do que estaba pasando, porque claro, mirei hacia abaixo e vin o meu corpo, o corpo do meu tío, o coche e eu parados. En ese momento non había ningún sonido, eran os sonidos típicos do monte, os pásaros, as follas e todo. Non entendía nada que estaba pasando, era como se estuvera soñando. Saía do corpo e me vira na cama, pois parecido, pero abaixo, non? Pois no momento que nos sucedeu eso, que estábamos no coche, que acababa todo de pasar así de golpe, eu preguntei a meu tío, oye, contame, que pasou? Que recordas ti? Claro, porque eu estaba en shock, pero recordaba nese momento. E claro, dixo, non vou falar, tiña cara de medo, un medo moi grande, non vamos falar disto nunca. O objeto era como unha especie de orbe moi grande que emitía a propia luz desde dentro hacia fora. Era como azul fluorescente, de tamaño era grandísimo, non sei se mediría 200 metros ou algo máis, non podo decir máis exactamente o tamaño, non? E cubría pois todo o que é o barranco de abaixo, hasta cubría todo o horizonte tamén. O caso de Juan Ramón é un caso que me interesou sempre moito, porque as veces que falei con el relatoume todo o acontecido sempre dunha forma lineal, coherente e ademais coincide ca maioría dos casos importantes que eu tuve a oportunidade de investigar ao largo da miña vida. Entón, pois, é un tema que é moi interesante, sobre todo como describe os personaxes, todo o que lle aconteceu con eles, todo o que relatou en este caso que xa está grabado. Despois, pois claro, co tempo, a non falar disto, cando era pequeno, pois, non sei, olvidouseme. Claro, cando eso tiña 11 anos, cando comecei sobre os 16, empezaba a ter como flashes de memoria que me viñan como pequenos películas que me viñan á cabeza, recordando cosas, non? A mediados dos anos 80, milleiros de persoas aseguran que foron secuestradas por extraterrestres. Quizás o detonante foi a publicación dun libro
do escritor estadounidense Whitley Strieber, en la que él mismo aseguraba que foi secuestrado por extraterrestres no seu propio fogar. A partir dese momento comenzou unha auténtica epidemia de casos nos que milleiros de persoas aseguraban que na súa propia casa foran secuestrados por extraterrestres. A partir dese momento tamén moitísimas destas testemunhas sometéronse a unha regresións hipnóticas co fin de saber e coñecer os detalles destas abduccións, e os seus relatos coinciden aproximadamente na descripción destos seres, con que a maioría deles tiñan unos ollos moi grandes, a cabeza en forma de pera invertida, e que foran sometidos nese intre en que foran aparentemente secuestrados a unha intervención, a unha revisión médica. Con el tiempo, pues contactaron conmigo Fernando Magdalena y me habló para hacer una regresión, el tema de regresión, y con el doctor Miguel Ángel Pertierra también, que sería el que estaría con Fernando Magdalena. Eu ao principio estaba moi, non sei, contrariado porque tiña moito medo a regresión, non? Porque, claro, un medo desconocido que o que podía haber, podía recordar a mellor cousas que podían facerme dano, non? Non tiña por qué, pero claro, eu nese momento había pasado como unha especie de depresión moi grande. Estuve moitos anos pois con agorafobia, que non saía prácticamente de casa, máis que sacalo a can, pouco máis ao redor da miña casa, non? Estuve moitos anos, perdín todo, perdín amizades, perdín paresa no tempo, todo, era como vivir nunha especie de cúpula de cristal onde podes ir, pero pues, se traspasas esa fronteira psicolóxica, entraba en pánico e tiña que volver para atrás, non? Entón, claro, o que era sair de casa e meterse en unha habitación e facer a regresión, para min era algo desconocido que, bueno, pero que non sabía que iba a pasar, pero arméme de valor, pues empezamos a facer a regresión, puseronme un aparato no dedo, o doctor Miguel Ángel Pertierra, que creo que medía os latidos do corazón, e Fernando Magdalena estaba ao meu lado, e tranquilizándome, empezaron unha música especial para relaxarme e facer a regresión. Bueno, empecé a ver dentro da esfera da nave, moi grande, claro, pero nese momento vin a mano dereita había dos mulleres, a mano da esquerda había un home moi alto, rubio, levaba unha especie de peto no peito dorado, non? Mirábame, estaba serio, pero non sei, eu estaba recordando cousas que eu tiña na mente, que era nese momento que tiña que recordar e non cando era xoven. Non sei por qué, pero tiña a intuición nese momento. Claro, presentáronse, unha das mulleres, es que é complicado decir, non? Unha das mulleres me dixo, sabes quen son eu? Eu aí dixe que si, empecé a chorar na regresión. O aparato no dedo que miraba as pulsacións comezou a baixar, porque ao principio tiña 160 pulsacións, estaba casi ao borde de que me dira algo, non? En ese momento baixou, non sei se, non recordo ben, pero en segundos baixou a 40, 50, máis ou menos. Algo que eu non entendo moito diso, pero según o Miguel Ángel Pertierra, que era algo inexplicable, non? Bueno, esa muller presentouse e me dixo, pois son a nai. E eu dixen, de verdade ti? Sí, e tiña un manto azul,
tiña estrelas, movíanse. Era como un universo dentro do manto, non? E a muller que estaba ao lado, morena, pelo ondulado, da mesma altura, máis ou menos, as dúas medirían un 70, máis ou menos, non? Me dixo que non era. É complicado tamén, porque a xente pode pensar que, bueno, este está contando calquera cousa, pero me dixo que era Magdalena, María. E a outra muller que era María, a Madre de Deus. E claro, como contas isto? Porque eu estaba vindo, o outro home que estaba ao lado non falaba. Eu sentía unha voz que era como unha presencia, unha voz e unha presencia. Estaba no sitio, pero non logrei ver, nen saber quen era, aunque podía intuir, aunque nunca supe, non? A regresión hipnótica é unha técnica que permite levar a atención que temos presente a estados en que normalmente son parte do inconsciente e que normalmente non podemos acceder en unha tesitura normal. Se collemos un exemplo que máis ou menos todo o mundo coñece, que é o tema da informática. Temos o que é a memoria presente e o que é o disco duro, non? Onde está toda a información. Entón, é unha técnica que nos permite acceder a ese disco duro de forma, facendo correctamente para non dañar nada do personaxe que estamos nós facéndolle a hipnosis, e entón, pois, tratar de conquerir toda esa información e traela aquí ao presente. Nos casos de abducción, o interesante é que permite que ese estado donde a personaxe que estamos investigando lle aconteceu e describe todos os pormenores e as circunstancias e aspectos que normalmente non acuden á mente normal, senón que viviunos solamente en ese estado en que el se encontraba, ¿no? Como o caso de Juan Ramón. O caso protagonizado por Juan Ramón non é único en Galicia, porque o número de abducións que tiveron lugar na nosa terra nos últimos anos lévanos a pensar que non son simples alucinacións, porque as testemunhas contan, ademais do avistamento de ovnis, que foron secuestradas polos seus tripulantes. Se isto fose real, cal é o motivo? Pretenden controlarnos de algunha maneira? Quizáis implantándonos no cerebro algunha clase de chip ou facendo experimentos médicos connosco? Un caso moi interesante de posible abducción ocorreu o 20 de novembro de 2007, preto da localidade de Vilalba, en Lugo. Mercedes Fernández deixou a súa filla na cidade de Lugo e volvía para a súa casa en Vilalba. A mitade do camiño, máis ou menos, veu unha potente luz no ceo que se dirixía cara ao seu coche. A luz tiña unha forma de medusa, máis que nada o movimento que facía era como en forma de medusa, e ela temeu que a esa luz, ese obxecto, impactara contra o vehículo. O seguinte que se lembra é que estaba xunto uns piñeiros, nun bosque de piñeiros, e que tiña moito cansanzo. Chegou ao seu domicilio, chegou a tocar o timbre da súa vivenda, baixou a acompañala o seu fillo, que al ver que tiña unhas síntomas como de mareo, de debilidade, levouna ao centro de saúde de Vilalba. Ali fixeronlle varias probas, pero non foron suficientes, non encontraron ninguna síntoma de por qué tiña ese estado, e leváronla finalmente ao Hospital Xeral Calde de Lugo. No informe médico que obra en poder do equipo de Milenio, especifícase que a paciente se atopaba en bo estado de saúde. Cada certo tempo, os facultativos mandábanlle que tentase camiñar, ata que ás 5 da madrugada,
por fin conseguiu manter o equilibrio. Hai outro elemento que complica aínda máis as cousas neste caso. Mercedes colleu a súa filla na Coruña e deixouna en Lugo. E logo de Lugo tirou cara a Vilalba, que é onde vive. O caso é que o traxecto de Lugo a Vilalba é de aproximadamente media hora. Sen embargo, Mercedes entrou no centro de saúde de Vilalba ás 12 menos cuarto, tal como se reflicte no informe de atención urxente. Entón a pregunta é que sucedeu durante ese tempo. En realidade, Mercedes ten aproximadamente hora e media de tempo perdido. Esta circunstancia, desde o meu punto de vista, pode explicar o porqué da extrañeza deste avistamento, porque Mercedes, cando circulaba pola estrada, o primeiro que ve é un obxecto voador non identificado que se lle bota encima e que se achega bastante o seu automóvil ata o punto de que Mercedes chega a temer que ese obxecto voador non identificado poda impactar co automóvil. Pero logo o seguinte que lembra é que ese obxecto voador non identificado xa está á esquerda da estrada, sobre uns piñeiros. Polo tanto, a miña pregunta é: Seica Mercedes foi abducida? Era o 8 de novembro do 2015, eu estaba co meu primo sentado, falando das nosas cousas, e estábamos, cos cans, e de repente meu primo fixouse e calao lonxe, en riba da cuadra, había como unhas luces vermellas, un pouco extrañas. Entonces, pusémonos a mirar que era, e intentamos gravar co teléfono. Pero esa distancia, o móvil só captaba unha imaxe en negro. Entonces, meu primo o que fixo foi tratar de ir adentro, coller o seu teléfono, para ver se podía gravar mellor. Cando eu me fixo, esas luces rosas facían un movimento extraño, como se foran mosquitos, en zigzag e demais. Era un movimento pouco natural. E de repente, sen darme conta, cando miro para meu primo, que ven, volvo a mirar para atrás e as luces vermellas xa non estaban. Pero mirei cara arriba e había como unha especie de nave triangular, como cando ves uns cazas do exército por riba miña. O que sucedía, a diferencia dos cazas, é que estes non emitían ningún tipo de sonido e iban a unha velocidade moi baixa e tiñan uns puntos rojos en cada vórtice. Era perfectamente triangular. Meu primo máis eu quedámonos mirando atónitos e quedamos en shock. Pero detrás deste había outras dúas naves triangulares que facían como unha especie de semicírculo. Nos quedámonos un pouco abrallados e non nos percatamos moi ben do tempo que transcurriron en chegar e alonsarse. Sen pasar moito tempo, desto que pómonos a falar un co outro abrallados de que sucedeu, volveu a suceder o mismo 2 veces máis. Pasaron 3 naves e despois 2. A altura non era moi alta, a verdade, era como a altura dos postes da luz. Sorprendiume porque era como que facía un sonido envolvente no cal non se escuitaba nada ao rededor, non había ningún tipo de ruido nin demais, era como que aislou a nosa zona onde estábamos percibindo. Logo foi un pouco extraño porque cando se alonsaron esas naves era como que desaparecían da nada e xusto por onde desapareceron vin como un tubo no ceo, como un relámpago, pero era perfectamente diagonal, sin bifurcacións, era moito máis ancho que un relámpago. Era máis amarelo, dun color forte, eran como 2 tubos paralelos que ocupaban todo o ceo. Apareceu e desapareceu da nada nun momento e sorprendeume moito esa imaxe. En ocasións, en avistamentos de ovnis no que hai presencia de animais, especialmente cans, moitas veces dan sinais de medo ou de temor ou salen fuxindo. Eu lembro un caso do que aconteceu no 27 de marzo de 1974, un caso moi coñecido en Galicia, no que un ovni descendeu unha playa cercana a Santa María de Oia. A testemunha Juan Minguela estaba na súa casa e vía dende as
xanelas da casa esta praia e viu o avistamento. Pero deuse conta de que ocurría algo extraño cando os seus cans comenzaron a uvear como si estiveran asustados. O caso é que o ovni mantívose ali en presencia das testemunhas e dos cans que non deixaban de uvear e deixou unha marca de arena limpa nun lugar onde estaba toda cuberta de petróleo por un derrame de petróleo dun barco cercano. Cando estaba a investigar este caso, tiven a oportunidade de falar con unha persoa que a mesma noite do avistamento de Iván e o seu primo, pero desde a cidade de Santiago de Compostela, contemplou 3 obxectos voadores non identificados de aspecto triangular. Sobrevoaban a cidade da cultura e finalmente desapareceron da súa vista na zona da área central, do centro comercial Área Central. Cando rematou e fomos para casa, que está aí ao lado, pois comprobamos a hora e había pasado sobre a hora e media. E nós, claro, pois facíasenos un pouco extraño o tema da hora, era algo que me chamou a atención, pero non di maior importancia, non? Hasta que, bueno, Miguel Pedrero falou comigo e percatouse destes detalles e dixeme, pois, estaría curioso que fixeras unha regresión, porque quizás hai lapsus de tempo que non recordes ben. Entón, eu, bueno, funo deixando, pero dali a uns anos picou unha curiosidade para ver, bueno, se realmente había algo que non recordaba ben, tratar, bueno, por unha certa curiosidade. Certamente fíxena, pero non puden ver todo con claridade, non sei hasta que punto o que ves é real, o que non. O certo é que vin como unha luz blanca, un pouquiño azulada, pois